llame irmão honrado, que acontece com Daniel? Os que o tinham desterrado, agora falam bem dele. O paluruto de alma lereda, o tendeiro desertor, o vinculeiro da merda, disfrazado de senhor. O lurdo carcarrefrito, o monifate de antroido, o aprendiz de senhorito, marques de querue non poido. O badoco endomingado, o xoglar moi pousa fol, o forricas desleigado, o pequeno burgues mol. O devoto do nanismo, o feligres de pesebre, o tolleito de cinismo, o que dá gato por lebre. O rateiro de peirao, o refurgallo incivil, valense de ti, irmão, pra esconder a casta vil. Escoita puto nefando, criado na servidume, non pasará o contrabando, dice teu noxendo estrume. Nos, Motas Galegas de 2014, afrontamos ese 24 de xullo, véspera do Día da Patria, cargadas de argumentos para sair á rúa a manifestar que non estamos dispostos a que continúen a destruir o noso futuro, a nosa nación, as nosas vidas. É por iso que a mocidade da Esquerda Nacionalista e Independentista Galega enviamos unha mensaxe urxente ao conxunto de mocidade do noso país, chamando a xuntarmos voces e portas, a autoorganizarnos para avanzar no proceso de autodeterminación do noso povo para unha necesaria República Galega. Con rebeldía e entusiasmo, crearemos un verdadeiro refacho de poder xuvenil que rachará coas cadeas do patriarcado, do capital e deste cárcere de povos que é España. ¡Viva Galiza Ceibe! ¡Viva! ¡Independencia! Grotesco escriba sandeu inxertado nun raposo. Daniel nunca foi teu, porque Daniel é noso. E aunque a ti che importe un pito, sabrás que cousas a vida, que estás incurso en delito da pro.